Bueno, pois este negocio empezamos con el sobre o 2019, abrimos en diciembre de 2020 en plena pandemia e, bueno, a ver, era un recurso que facía falta no lugar. Aquí non hai ningún centro de día, nin nos concellos limítrofes, que as subvencións da Deputación, que para mí foron unha estabilidade pois perfecta, moi boa porque me deu para seguir contratando personal, poido seguir contratando personal porque é un apoio que digo, oye, pois vou coller unha persona porque pois po ano solicito outras axudas da Deputación, entonces, agora unha vez que empezaches e sabes o que pide e todo o que necesites para coller unha subvención da Deputación, pois ora dache, pois, oye, para animarte a seguir collendo personal. Temos terapeutas ocupacionales, temos animadoras, socioculturales, temos auxiliares de enfermería, temos cociña, unhas cociñeiras, temos servicio de transporte dos chicos, despois temos servicio de limpeza e máis de servicio de lavandería. Para tamén temos peluquería, temos podólogo, temos un fisioterapeuta, está contratada unha persona, unha animadora sociocultural, a xornada completa todo o ano e despois o ano seguinte segueu, bueno, aínda sigue estando hoxe. Tiñeron en contacto comigo a Deputación e díxome, oye, pois van a salir unhas de mantementos e solicitei as de mantemento do posto de traballo e efectivamente volveron a dar outra subvención por ese posto de traballo.